as follas e as polas de verdade. O carballo é unha árbore de folla caduca. Caelle todos os anos no outono e volvelle a sair na primavera. O carballo empregábase antigamente para facer barcos, traves para casas e para facer mobles. O froito do carballo é a lantra que lle gusta moito a esquí e os xabalíns. O carballo foi abundante nos montes de Galicia. Hai moitas localidades que ten relacionadas con esta árbore. Por exemplo, Carballido, Carballeira de Avia, Carballiño. Tamén hai moitas árbores, tamén hai moitos apelidos en Galicia que son derivados do carballo, como por exemplo, Carballosa, Carballo, Carballal, etc. Ahora quedan moitos menos carballos nos nosos montes. Ahora plántanse máis eucaliptos e piñeiros, porque tardan menos en medrar e poden venderse antes, pero a súa madeira é de peor calidade. Agora imos recitar un poema escrito por Manuel María. Carballo, reixes potentes, caloso musical, Que loitan como valentes coas xistras e os vendavais. Duros carballos verdeados, peclucios e sedentais, estades nachachantados, solemnes e centenarios. Como amo a vosa beleza, da máis varil sobriedade. Que sensación de forteza, olhando para a eternidade.